Bueno, pois despois destas cumpridas presentacións, creo que é o turno do público. Así que eu non teria moito que decir, pero xa falei, eles tamén, e sí que nos interesa moito as súas preguntas e opinións. Adxudicado. Hola. Sí. Hola, bueno, se me oye bien. Al profesor Domínguez ha comentado que realmente los vigueses se rendieron a los franceses y que los que reconquistaron Vigo fueron los de la contorna, de Orense, de Tui, portugueses, Valladares, Lavaz. Yo a veces asocio la reconquista de Vigo con el desembarco de Normandía y me imagino que los franceses que se habían rendido a Hitler reivindicaran la Francia de Vichy, reivindicara que ellos habían reconquistado Francia y Normandía, cuando no lo hicieron ellos, al revés, ellos se habían rendido. Y me planteo si no sería también un intento de Vigo, de la ciudad de Vigo, una vez pasada la reconquista, de ocultar esa vergonzosa rendición ante los franceses y entonces reivindicar cada vez más, en un proceso que ya lleva más de 200 años, que ahora vimos los vigueses reconquistamos la ciudad. Primero que yo no creo que el orgullo de cosas que hicieron ancestros nuestros en los que no hemos participado es falso orgullo. A mí me da igual que lo hicieran bien o mal, no me cambia a mi persona y realmente eso es un tema importante, que no podemos apropiarnos de los actos heroicos de otras personas. Pero creo, no sé qué opina usted de esto, de que los vigueses realmente ocultaron de alguna manera, porque ahora es eso, todo reivindicación, los vigueses somos los más famosos, los primeros que derrotamos a Napoleón, cuando realmente no fuimos los vigueses. Gracias. Non sei se hai algunha pregunta máis, se agrupamos, se non xa lle damos a palabra. Bueno, sí, é unha interpretación posible que fai vostede, pero, como dirían os clásicos, o locus é moi importante. E o locus é Vigo, é dicir, o lugar é Vigo. E co paso do tempo, o que queda é o locus, é o lugar onde aconteceu a cousa. E como a reconquista foi de Vigo, ao final, Vigo é o protagonista. E claro, quen recorda eso? Quen mantén viva a chama dese recordo? Quen mantén a tradición? Mantén a Vigo. Porque, de alguna maneira, como dixen eu ao principio, é un feito fundacional. É dicir, a Vigo pasa a ser cidade por a reconquista. Que na fixo de menos. O importante é que a partir dese momento Vigo empeza a ser unha cidade e asóciase ese cambio con algo que é verdade, é dicir, o crecemento impresionante de Vigo, de ser unha localidade relativamente menor no contexto galego, a convertirse nunha cidade protagonista da historia de Galicia. Entón, digamos que aí o importante é o lugar. A reconquista foi a reconquista de Vigo, por lo tanto Vigo é o protagonista. Quen recorda eso son os vigueses. E iso fai sentir o orgullo de. E o orgullo de é importante, porque eso en todos os que nos gusta o cine, sobre todo o cine bélico, as arengas, nas arengas sempre é fundamental legitimar as orixes, digamos, a verdade e a razón que nos asiste, e o apoio, se é divino, pois mellor, porque nunca estorba. Cantos máis apoien, mellor. Entón, nese sentido, creo que hai que recordar, porque hai que contextualizar a cousa, de que, como decía Tito, os vigueses estaban dentro, polo tanto, non podían estar nos dous sitios a un tempo. E polo que recordamos do relato, claro, os relatos tamén que nos fixeron os sitiadores. Entonces os relatos sempre son o de Tenreiro, o de Cachamuiña, o de Morillo, etc., etc. En todos eles se dan cancha, porque
detrás do relato viña a recompensa. E se eu non fui protagonista, non me recompensaban. Entón, no relato sempre se fai fincapé, parece que os de dentro non fixeron nada. Home, eu creo que algo si fixeron, pero certamente o sitio, a entrada pola porta da Gamboa, o que ahora se recorda, foi feito polo que estaban fora, polos da contorna. Pero non había quinta columna. Bueno, Mai. aí está María da Aurora, non? Ata que punto a Reconquista de Vigo o que sea a festa da brincadeira poden ter relación, porque Vigo non era o conxunto de Vigo que é agora. Vigo foi anexionando, digamos, outros os arredores, parroquias. Hasta que punto eso pode facer unha diferenza entre Reconquista de Vigo, Reconquista dos povos do alrededor? Sí, porque Bouzas e Lavadores non estaban. Bueno, Bouzas era un concello, bueno, non era naquele momento concello, foi no despois. Daquela ainda non había... Sí, daquela propiamente os concellos eran formaban parte dos señoríos jurisdiccionais. Por exemplo, hai que recordar que Vigo era señorío do arcebispo de Santiago, porque non o dixen aquí, pero unha das consecuencias tamén da Reconquista é o cambio do escudo da cidade, porque no escudo da cidade había unha vieira que, lóxicamente, os vigueses de 1810, as autoridades de 1810, lle piden aos diputados nas Cortes de Cádiz que cambien esa vieira, que é o signo do sometemento ao eclesiástico Santiago, e no seu canto poñan o castelo e a oliveira como símbolos. Pero eu creo que esa relación entre a festa da brincadeira e a Reconquista ten moito que ver con que todas estas festas que teñen sempre ao final empezan un pouco, como ti decías, pois como troula, como eu son de Ribadavia, a festa da historia, igual que aquí Urban, o programa Urban ten un papel fundamental, na festa da historia, na primeira edición, ten un papel fundamental tamén outra financiación europea, que é as escolas taller. Hai unha escola taller que se fai en Ribadavia para reconstruir a rectoral de Santa Andrea de Camporredondo, que é a sede do Museo do Viño de Galicia, e as escolas taller, ademais de canteiros e tal, tiñan que ter tamén algún tipo de dinamización cultural, formaba parte do programa. E o director da escola, que non era galego, era castelán, dixe, bueno, que podemos facer aquí? Entonces, había a sede da escola estaba no Museo Enolóxico de Ribadavia, e ali conservábanse prensa. E viu que había ali unha referencia no século XIX, unha festa de historia e tal, e con xente do povo empezou a montar isto, e claro, convertiuse nun fenómeno turístico. Eu creo que ahora todas estas festas de interés turístico cada vez queren ter máis galardos, a brincadeira pois é a semelga, digamos de unha maneira, para prolongar o festexo, porque empeza aquí a Reconquista, creo que son 15 días despois, máis ou menos, ten a réplica na brincadeira para seguir conmemorando, pero na realidade é o mesmo, porque o que lle importaba aos franceses era a cidade. Unha vez que non está na cidade, o que lles importa é Tui, e o que lles importa é Santiago e a conexión con Portugal, que é o que pasa na Ponte de Sampaio. A derrota na Ponte de Sampaio é o que fai que Ney Sulxa se marchara antes da Reconquista e Ney se marcha despois. E xa a partir de xuño prácticamente xa non quedan franceses en Galicia. Mais. Hubo unha persona que lle gustaba moito a historia e dice que foron a Bouzas os 8 días a celebralo na Pardaíña, en Bouzas na Pardaíña, así un alto que hai, que foron ali a celebralo. Eso é o que escoitei eu cando empezaron con isto. Pero
profesor, que eso foi a raíz deso, pois se foron facendo festas. Bueno, que tamén moito parroquialismo no bo sentido da palabra, quero decir, do mesmo modo que todos recordamos que non había concello que non tuvera un pabellón de deportes. Pois claro, que concello non vai a ter unha festa histórica? Eu creo que poucos concellos en Galicia non intentaron crear. Algúnas foron para adiante, outras tuveron unha primeira edición, unha segunda e morreron. Pero creo que xa non só é o do orgullo parroquial, sino que é pois un negocio. Entonces eso tamén é un prestixio. A ver si foron os de Bouzas e os de Teis os que asaltaron Vigo. Que esa parte non está contada. Xa oín. Por iso foron a celebralo, porque eran dali. Mais, claro. Xa me din conta. Mais. Eu teño unha para que a Carón, non? E é que este asunto que xa me contou outro día, xa me avanzou nunha esquina do Obradoiro que nos encontramos, xa me avanzou algunha parte importante aquí, Manuel. Pero este asunto de que non haxa, o sea, de que en Luís Seoane, en Otero Pedrallo, en Plácido Castro, non haxa galegos, e que a quen lle chama a atención sexa Victoria Armesto, tamén ten unha lectura política bastante curiosa, non? A altura dos anos 60. Porque no fondo, igual que ten unha lectura que en parte non sei se ti quixeche dar ou queres facer unha hipótese para responder, porque tamén é curioso que todos aqueles, unha parte deles que eran intelectuais e galeguistas, pero ollo, eran políticos republicanos que non podían exercer a política, tiñan boas ideas que o poder podía aproveitar, ¿no? Pero, por certo, e Víctor Mora, o que fixo o maravilloso Capitán Trueno, como el recordaba, eu nunca os casei, porque ele tamén era republicano, era daqueles dibuixantes que contaban unha historia, quer decir que ao final aí hai tamén moita historia subalterna que, pero bueno, a min interesa eso de por que non había galegos, é porque alguén lle chama a atención que non soubera e outros prefieren ser vikingos. A ver se estaban pensando en Normandía, non sei. Bueno, claro, que creo que aí está parte da cerna moi interesante desta historia. Eu creo que cando isto se concibe nos anos 60, ao principio dos 60, como interpretas a confrontación? É dicir, que nos quere contar esa confrontación que en outros lugares ou noutras... Quero dicir, por exemplo, as festas de moros e cristianos teñen unha tradición, pero aquí non existía eso, non existía a idea da confrontación. De alguna forma, o galeguismo sempre creou espacios a amarse ou para evitar o seu propio espacio, pero evitando, digamos, unha confrontación directa. Isto, supoño que nos anos... Isto podemos seguirlo históricamente, é dicir, sempre, moi poucas veces se buscou unha confrontación directa con outro. Entonces, é moi sintomático que desde o primeiro momento, cando eles fan eso que chaman os autos sacramentais, que é eso de que chega o vikingo, a clave é convertir o vikingo. É dicir, ti non te enfrentas ao vikingo, se non que eres capaz de convencelo, o integras e pasa a ser parte de ti. Obviamente, detrás de eso hai un mundo político moi grande do que se pode falar a nivel hipotético, tampouco me gusta esbardallar, pero ten que ver tamén coa nosa propia actitude, con respecto á nosa propia historia e o uso que moitas veces he visto dela, é dicir, a idea de perdedores. Entonces é moi curioso como aquí de repente, que a máis é unha narrativa na que ganamos, non nos atrevemos a abordala. Hasta que de repente cambian as xeracións e no Vicedo si aparece. Entón é moi curioso porque os buscan os poñen hábito de Santiago, poñen, claro, como representan? Pois é curioso como representan no Vicedo, non? Pero creo que nos está falando dunha idea moi profunda de como representamos o noso pasado e que nos atrevemos a facer. E eu creo que, pois, e despois é o que digo, vale, e cando poñen os galegos, ser galego non era divertido. Claro, é dicir, os vikingos teñen nomes chulos, teñen un tema épico, están representados,
cales eran as imaxes históricas dun galego? De onde salían? Non existían. Había textos literarios, pero non tiñamos ni siquiera imaxes visuais do pasado que as que nos pudiéramos asociar. Como se chamaban? Quen eran os nomes deses defensores? É dicir, non había unha elaboración histórica demasiado grande con respecto a todo ese espacio. Entonces, como ibas a querer ser de algo que non existía? Ou que se existía, a tua exposición era subordinada. Entonces, é moi fascinante eso como se plantea e o que se dá conta Victoria Ernesto, e por eso me teñes un viaxe, digamos, en ese sentido a idea, non? Porque, claro, está unha torre que non se defende. É dicir, unha idea dos galegos sempre preferimos dicir cal é a forma de escapar aí, cal é a forma de situarse, dicindo, non, nos integramos. Nos integramos. Entonces aí, bueno, eu creo que hai unha estrutura profunda aí que non se nota só aí, sino que se nota a hora de abordar, digamos, outros relatos, que claro, aí se va plasmando. É unha cuestión un pouco incómoda, é dicir, desde ese punto de vista, pero é moi fácil de ver, é dicir, se as imaxes, por eso representaba esa imaxe de 1864, é que é moi fácil, se nos levamos todos a cabeza e intentamos ver as imaxes de representación de artistas e de pintores alrededor do pasado galego, só hai algo que se pode comparar, que ademais xa non existe, que o cadro de Brocos, o cadro da defensa de Lugo. E a defensa de Lugo de Brocos, o que se ve é a un dos bolaños no alto da torre e non ves o inimigo. Ves o inimigo. Non ves dúas partes, non ves unha confrontación. Ves alguén defendéndose, tirando como un año e tirando un pan, pero non ves o inimigo. É dicir, e iso creo que está na estrutura profunda da ideoloxía do galeguismo, de alguma forma. Sí, buenas tardes. Bueno, a mí una cosa que me extraña, metiéndome en las dos fiestas, pero históricas, por ejemplo, Arde Lucus y Vikingos, ¿no? Hay que darse cuenta, yo para mí, como historiador, lo veo muy claro, señor, hay dos vencedores en cada uno, y son distintos, y se representan de forma distinta. Quiere decir, Arde Lucus gana a los romanos, lógicamente, pero en cambio los gallegos no quieren representar a los romanos, quieren ser galaicos. No, querían ser romanos. ¿Ese quieren ser romanos? Sí, despois os galaicos, bueno, non sei que explicou Sánchez Pardo, pero creo os galaicos se van a introducir despois. Pero en cambio, en la línea, ¿no? En la línea, la festa de esquecemento, es el contrario, nadie quiere ser romano y quieren ser galaicos. Pero a línea xa é unha festa de cando empeza o esquecemento. Eu creo que o esquecemento debe ser do 2000 ou así. Sí. Xa é que aí o que vemos son capas históricas, son cambios. Sí, pero quiero, y vuelvo a la narración. O sea, yo tengo, en Arde Lucus tienes un confrontamiento de siglos y ganan los romanos, los galaicos se establecen y tal. Los vikingos son derrotados, pero es que las razas todas ganaron siempre. Es decir, que podemos decir, en la tradición popular, el oral que podían llevar los vikingos, arrasaban y lo máximo que hacían los que estaban viviendo en la zona es irse como había. Pero no solamente aquí, sino en todo por donde pasaban las razas vikingas. Entonces no es claramente son perdedores vikingos. Por eso decía Murguía de vencedores y vencidos. Sí, claro. Pero sí. É dicir, tes 364 días para ser galego. Claro, a festa é a festa. En Pontevedra había unha tradición que era o urquín, o urco e todo o que inventaron os mulguais ali tamén. A fin do século XIX había o desembarco tamén ali. Isto que o que quería era ser raro. Eran os raros, os exóticos, os que viñan disfrazados. Non, porque para ser do país é esos outros 364 días do ano. Eu creo que non... Sí, pero bueno, vestirte de medieval tampouco podes todos os días do ano. Todas a base de festa medieval en Pontevedra. Unha vez en Urbana. Festa medieval en Pontevedra con patatas, pimentos, tomates, non había nada. Bueno, pero si me permites unha cousa, eu cando empezamos falei do tema da chea, non?
e ti mencionaste algo, en Vigo parece que son máis frugais, pero despois outro día, ahora que falaba do de Lugo, ali non está concebido exactamente como un enfrentamento, sino como unha celebración. E despois de moito falar, e falou moita xente, se explicaron moitas cousas sobre o rigor, sobre a orixe, sobre o desenvolvemento. Ao final, unha muller, creo que foi, dixo, bueno, en realidade, hai que recordar que todo isto empezou cunha grande chea, que foi unha gran comida que se chamou Comilonium, arredor no pico da muralla, cando foi o tema da declaración da... E a partir de aí decidimos como continualo. Pero o importante é a chea. E aquí, polo que vimos, Otero Pedrallo incluído, pois parece que tamén. E ese famoso cura, non? Pero bueno, non sei se queres comentar algo máis sobre isto. Sí, no. Ou alguén quería... Alguén máis quere falar? Ali. Bueno, pues... Hola? Sí. Bueno, pois moitas grazas pola conferencia. Eu quería facer referencia... Primeiro, quedoume con curiosidade da primeira chega que fixo Villares sobre o suposto orixe da feira da Romaría Vikinga. Quedei con curiosidade, non sei se tiña moito máis discurso detrás disto. E despois, outra cosa sobre a invención da traición. Unha cosa que se mencionou continuamente é que os dous ponentes teñen estudado o tema, é o tema da a oliveira. A oliveira que agora está moi de moda, precisamente moi reinventada, que é un momento de moda a oliveira en función do Celta, é o novo himno que ten. Que simboloxía tiña antes e ten despois desta revolución e actualmente? O sea, gustaríame se teñen algún tipo de... Eso que quere decir. Claro. Frente a Vieira. E en Oliveira. Pois a verdade é que non o sei, non o sei. Hai unha tradición, esta sí que é unha tradición, que di que a actual Oliveira é filla da Oliveira que había a entrada da Colexiata, que, como saben, casi se veu abaixo, non de todo, pero casi se veu abaixo cando, celebrando precisamente un dos tedeums, que foi en 1811, 1812, estoupou o polvorín que había no Castelo San Sebastián e casi se veu abaixo a Colexiata, hubo que reconstruíla, que é actual, non? E a tradición dice que un esquexe, iso é verdade, pois que as oliveiras, se quitas un esquexe, plantas o esquexe, prende a oliveira, non? Comentando isto, a mí Abel Caballero me dixo que fixera unha medición da oliveira, co tamaño que ten, etc., e cos expertos din que efectivamente a toda a oliveira, máis ou menos, pois anda por os 200 anos. Co cal, de alguma maneira, a tradición casaría con este tal, non? Claro, por que a oliveira se convertiu no símbolo de Vigo? Pois é unha boa pregunta, pero non teño resposta. Non sei por qué, pero de todas maneiras Tangana tuvo unha idea moi brillante e esa oliveira dos 100 anos pois arrumbou co himno do Celta anterior que xa casi ninguén lembra. E a mellor Aceites Abril tamén tuvo algo que ver. Sí. Bueno, non sei se fixaron nesta sala que está o escudo coa torre no medio, un pouco de diferencia típico de como está o escudo actual de Vigo, a oliveira a dereita e a palma do triunfo á esquerda. É outra forma de representar a oliveira que nos remite ao século XIX, porque foi cambiando bastante a representación nos selos de Vigo. Bueno, eu sei deste tema non porque se sabía, sino porque, como fixen a exposición de Vigo no tempo, dinlle 50 voltas para ver como abordaba este tema tan complicado, este asunto tan complicado. Entonces, a oliveira está como moi asociado a partir dos selos, a partir un pouco dos gobernos liberais, cando empeza a aparecer un pouco máis clara, 1820, 30, en momentos determinados cando aparece a aparecer nos selos municipais que se conservan, se pode ver algo da oliveira. Eu teño unha teoría que non podo demostrar, pero igual vai o tema por aí. A oliveira estaba no exterior da Colexiata, que era onde se reunía o Concello. De feito, tamén ao lado tamén estaba a Pedra,
que aparece nun pleito do século XVI, hai un pleito do século XVI que dice, hai un pleito que fala dese espazo, e dice, ata a pedra na que se escollen os alcaldes de Vigo, que é unha pedra que estaba ao lado da colexiata, que debe ser a pedra da pedra. Debe ser a pedra. En Redondela había a tradición que se conservan os papéis que se conservan no Museo de Pontevedra, bueno, un destes eruditos pontevedreses, dos grandes eruditos do XIX, nas súas papeletas recolleu a tradición de algo que tamén pasa no meu concello, que é na Pobra do Caramiñal, que é que no século XV o concello se reunía baixo Oliveira. Entonces en Redondela había tradición de que o concello se reunía en Oliveira, na Pobra do Caramiñal sabémoslo seguro que se reunía baixo de Oliveira da Igrexa, o concello se reunía aí, e, bueno, eso témolo en algúns outros concellos de Galicia, é dicir, a árbore, e eu non sei, e, por lo tanto, é unha conxetura, é dicir, non teño ningún tipo de base documental para defendelo, pero me cheira tanto a que esa árbore é a árbore do concello, é dicir, que está vinculada, e me encaixaría co contexto liberal, é dicir, me cheira moitísimo, porque o concello está enfrente, ademais. Sí, sí. Un pequeno detalle, que creo que non se podían elixir os alcaldes na pedra, entre outras cousas porque o alcalde non se elixía, o alcalde xuíz designaba o señor jurisdiccional. Tomaba posesión. Que tomaba posesión outra cousa, pero o alcalde xuíz era unha elección do señor jurisdiccional. O que si se elixía era o procurador síndico, que era o que representaba aos veciños. Ese sí que era elixido polos gremios, polos sedes gremiales que eran as que elixían. Pero, bueno, a verdade é que ten unha hipótese certa de realidade o feito de frente á vieira eclesiástica a oliveira civil. Pois mira, pode ser. Se estamos inventando a tradición, pois é unha boa forma de si non é ver, é ben trobado, non? Sí, eu non teño, pero contesto eso, porque en Redondela pasaba, en outros concellos había árbore do concello. En Tui incluso creo tamén pasaba. É sagrado, porque é sagrado, porque está na igrexa e ten función litúrxica. E Fidalgo tamén. Claro. Bueno, non sei se hai algunha pregunta máis, pero bueno, non temos presa, pero a paciencia do local e dos que están aquí. A mí me llamó mucho la atención de que la oliveira, ¿no?, que está en el paseo, quedó fuera de las murallas de Vigo, en el sentido que cuando se decía, no sé si es precisamente o sin saberlo, porque de aquella no existía la muralla, la colocaron fuera del recinto de la ciudad. Pues no sé, yo lo digo como arqueólogo, me parece interesante, porque para reivindicar algo de un viguismo es que situarlo en un lugar muy emblemático. Ahora, fuera de la muralla, a lo mejor otros tiempos, otros modelos, otras expansiones, no sé. Pero dice algo Paseo de Alfonso. Sí, el que está en el Paseo de Alfonso, claro. Date cuenta que la muralla viene del castillo de San Sebastián y va para abajo, a donde está allí, muchísimo, a unos 50 metros de Oliveira. 10 metros de tramura. Non sei se hai hipótese tamén para isto. Pois, si é certo que ten uns 200 anos, e iso non é discutible, porque ao medirlle o diámetro, máis ou menos se pode... Pero non di que eu, por lo que entendí, a tradición que di é que cando se fastidiou a colexiata e houve todo ese problema, que os esqueses foron para un pazo que había aquí, e que a que ven do Paseo de Alfonso ven dos esqueses plantados na casa deste señor, que non me acordo ahora quen era, pero era un potentado aquí de Vigo, e que veñen de ali. É dicir, que non hai un vínculo directo entre isto, entre a Oliveira da Colexiata e a do Paseo de Alfonso, sino que pasou polo medio pola casa dun señor. E que na expansión, digamos, burguesa de principios do século XX do Paseo de Alfonso, aí foi cando se plantou aí a Oliveira. Entonces, a muralla xa non existía. Pero a principios do século XX non se pudo plantar, porque parece que... Tería que haber unha... Se no 20... Home, no 32 puxeron de verxa, porque está ali. E que eu creo que eso ven da casa do señor este, o esquece. Creo que tiña tradición de que for levado a conexión. Creo que hoxe non vamos a acabar por decidilo. O que está claro é que se a Oliveira está no 20 e lle poñen un pechado no 32,
o liberalismo e os republicanos pero prefiren a que Oliveira. eso está... Pero se a protege no 32, claro. se a República protege a Oliveira no 32, eso xa ten un significado. O tempo é o que manda, non o que pensaban, sabe Dios. Por eso, a sociedade civil. A ver, a última palabra, Sí, claro. E que é unha tradición moi daqui, de arriba. Sí. A ver, explícame eso. Ten unha valla. Esa valla eu a recordo desde que nacín. Esa ten anos. Pero ti non naciche despois do 32 que o sei eu. Pero mirad unha cousa, non hai que esquecer unha cousa, oliveiras cerca das igrexas sempre hai. Para o Domingo de Ramos, Por unha razón litúrgica. O do Domingo de Ramos, claro. A procesión de Ramos ten que levar olivas. E, polo tanto, eu creo que non debe haber igrexa en Galicia que non tuvera parroquial, que non tuvera cerca unha oliveira, para que a xente pudera coller as ramas para a procesión de Ramos. Eso polo sur, polo norte é Loureiro, porque non medra Oliveira. Aquí tamén, claro. o Loureiro e a Oliveira. Bueno, eu creo que van ser as 8, creo que foi cumprido o debate, a presentación, o traballo que nos fixeron aquí os dous colegas. Creo que quedou claro, se había algunha dúbida, e por eso tampouco se pode seguir discutindo, que a tradición se inventa, pois que hai que inventala ben. E desde logo, neste caso, creo que se empeñaron en inventala ben, e por eso non levou tanto tempo darlle voltas, non? E desfacer o asunto. O sea que moitas grazas, e creo que o ano que ven máis. Seguiremos, posiblemente,